benvidas todas a este acto con motivo do Día Internacional da Muller, que facemos aquí en un formato de presencia reducida, tratando de respetar a normativa e os protocolos sanitarios, pero que ao mesmo tempo retransmitimos tamén para que o poida seguir quen considere. Isto é o que nos permiten as novas tecnoloxías, non estamos tan cerca, pero podemos chegar máis lonxe. Por lo tanto, benvidas as que estades aquí neste paraninfo da Universidade de Santiago de Compostela e tamén a todas as que nos siguen a través da retransmisión que se está a facer. Acompáñannos aquí nesta mesa e estamos moi agradecidos por elo Susana López Abella, secretaria xeral de Igualdade da Xunta de Galicia, e tamén Mercedes Rosón Ferreiro, concelleira responsable de Urbanismo, Vivenda, Cidade Histórica, Acción Cultural e Igualdade do Concello de Santiago de Compostela. Grazas por estar hoxe, pero grazas por estar sempre, porque sabemos que en todas as iniciativas que dende a Universidade poñemos en marcha podemos contar co apoio indudable da Xunta de Galicia e do Concello de Santiago e por eso nos sentimos moi arroupados. O sea, grazas pola presencia, pero tamén, sobre todo, gracias por arroupar todas as iniciativas que levamos a cabo neste eido. Ben, vai tomar a palabra en primeiro lugar Mar Lorenzo Moledo, vicerreitora de Igualdade, Cultura e Servizos da nosa universidade, que vai dar lectura ao manifesto do 8 de marzo da Rede de Unidades de Igualdade de Xénero para a Excelencia Universitaria, conformada no ámbito da CRUE. Vicerreitora. Moitas gracias, señor reitor. Paso a facer lectura do manifesto da Rede de Unidades de Igualdade de Xénero das Universidades Españolas para a Excelencia Universitaria do 8 de marzo de 2021. Como cada ano, o 8 de marzo volvemos reivindicar a necesidade de avanzar nunha igualdade efectiva entre mulleres e homes que nos permita alcanzar unha sociedade verdadeiramente xusta e democrática. Neste sentido, resulta fundamental ter presentes os retos que temos por diante. A violencia exercida contra as mulleres, a feminización da pobreza, as dificultades de acceso ao espazo público en xeral, así como a conciliación, son problemas persistentes que ano tras ano o movemento feminista pon no centro do debate público como prioritarios. Este ano ven marcado por unha complicada situación a nivel global, xerada pola pandemia e a situación de emerxencia sanitaria. En primeiro lugar, queremos lembrar a todas aquelas persoas que perderon a súa vida por esta causa, así como a todas aquelas que permaneceron en primeira liña. Pero tamén é necesario poñer de manifesto neste 8 de marzo que, aínda que esta situación está a ser dura para toda a sociedade, a crise, como é habitual, está a afectar especialmente as mulleres. Faise patente a feminización da pobreza, a maior exposición debido ao rol de coidadoras, a maior vulnerabilidade en situacións de violencia de xénero e de abuso infantil, e os crecentes problemas relacionados coa conciliación e a corresponsabilidade. Dende a rede, impulsouse neste eido a guía Teletraballo e Conciliación Corresponsable en tempos de COVID-19, co obxectivo de mellorar os problemas de conciliación detectados que profundan aínda máis as distintas fendas de xénero que existen na comunidade universitaria. Por outra banda, queremos poñer en valor os avances acadados durante este ano, destacando a achega das nosas unidades de igualdade de xénero, a crecente preocupación da ANECA pola fenda de xénero e a implementación de medidas para a súa superación, así como a incorporación destas na Mesa de Xénero e Universidade impulsada polo Ministerio de Universidades. Aínda que todo iso en sí non supoña un cambio de situación, si constata unha tendencia para abordar as clásicas problemáticas das mulleres nas universidades e, sobre todo, demostra que a actuación conxunta desta rede para avanzar na igualdade obtén efectivamente resultados.
Reivindicamos a importancia do traballo desenvolvido polas unidades de igualdade para avanzar na eliminación das desigualdades e exiximos que a perspectiva de xénero impregne todas as políticas universitarias. Incorporar a perspectiva das mulleres e de xénero é, desde hai máis de unha década, unha obriga legal, en tanto que principio reitor de todos os poderes públicos, incluindo tamén as universidades, que debe aplicarse á administración, á xestión, á docencia, á investigación e á innovación. Non é posible a excelencia e a calidade sen igualdade. Finalmente, queremos reivindicar o papel fundamental das universidades en materia de igualdade, do seu potencial transformador para o futuro e da investigación como base das políticas públicas. Por todo iso, comprometémonos a seguir traballando e avanzando nunha igualdade real e efectiva, este e todos os días do ano. Moitas gracias. Moitas grazas, vicerreitora. Ten agora a palabra Mercedes Rosón, concelleira responsable de Urbanismo, Vivenda, Cidade Histórica, Acción Cultural e Igualdade do Concello de Santiago de Compostela. Mercedes. É para min unha satisfacción representar ao Concello de Santiago neste acto conmemorativo do Día Internacional das Mulleres na USC, que tamén é a miña casa, participar para celebrar unha vez máis a miña querida Margarita Ledo e o seu grupo de estudos audiovisuais. Parabéns, e escoitar a Marilar Aleixandre, que tanto e tamén investigou sobre dona Emilia Pardo Bazán, gran escritora e feminista, para que este ano se cumpre o centenario do seu falecemento. Teñen tanto que decir relas na defensa dos nosos dereitos, grazas sempre, queridas amigas. Un día que celebramos en todo o mundo e que, a pesar da situación, a voz das mulleres foi onte clara, unánime, reclamando os nosos dereitos, reivindicándonos de maneiras múltiples, demostrando que somos imparables na búsqueda da igualdade. Onte foi a voz de Xoana Torres a que abriu en Compostela 8 de marzo un poema Penélope, que é un monumento poético ás mulleres e ao feminismo, reinterpreta o mito de Penélope, outorgándolle decisión, unha muller que non espera, que actúa en clara alusión á loita feminista, hoxe máis necesaria que nunca, polo cuestionamento que se está facendo dende determinados sectores e polo retroceso na igualdade que estamos a sofrer as mulleres dende hai un ano, dende o comezo da pandemia. En todo o mundo, pois as mulleres enfréntase a un aumento da violencia de xénero, a tarefas de cuidados non remunerados, ao desemprego e a pobreza. Trátase dun retroceso avalado por datos. Na moción conxunta que aprobamos o pasado mes de febreiro no pleno do Concello, se falaba da situación sociolaboral das mulleres en Galicia, correspondente ao ano pasado. Neste informe se reflicte que a pandemia expulsou do mercado laboral a miles de traballadoras galegas que se viran obrigadas a asumir novamente os cuidados de dependentes e crianzas. Segundo os datos aportados, o 77% das mulleres do emprego destruído é femenino, e aumentou a taxa de temporalidade entre as mulleres. Neste documento tamén se pon de manifesto que, aínda que dende o ano 2009 a fenda salarial se reduciu en 2,6 puntos, uns 150 euros, de seguir a este ritmo farían falta moitos anos para acadar a equiparación salarial entre homes e mulleres. Unha desigualdade que a crise, como todas as crises, provocada pola pandemia, neste caso, está agravando. Segundo tamén un análise que fixo público a semana pasada o UST, en base aos últimos datos de emprego facilitados polo Ministerio de Traballo, as mulleres representan xa case o 60% do desemprego en Galicia e tamén o 60% dos ERTES. De feito, recordan que no mes de febreiro o paro baixou en Galicia entre os homes, pero subiu entre as mulleres. Para defender os dereitos das mulleres e aproveitar plenamente o potencial do seu liderado na preparación e propostas ante unha pandemia, debense integrar as perspectivas feministas en toda a súa diversidade na formulación e aplicación de políticas e programas en todas as esferas, en todas as etapas da resposta á recuperación post-Covid. Por iso,
creo que todas sabemos que este ano 21 Nacións Unidas elixiu como lema Mulleres lideresas por un futuro igualitario no mundo da COVID-19. Con el preténdese visibilizar os enormes esforzos que realizan as mulleres e nenas de todo o mundo para forxar un mundo máis igualitario e recuperarse da pandemia. E ese liderado apelamos para seguir traballando e conquistando espazos de igualdade. Sabemos que ese traballo é longo e difícil, que as fendas de xénero persisten, que a desigualdade e a violencia de xénero, en especial a violencia machista, que tamén se incrementou na pandemia, están presentes en todas as esferas da nosa sociedade. A igualdade de xénero implica igual visibilidade, empoderamento, responsabilidade e participación. No ámbito laboral, na promoción profesional, na asunción de parte do traballo de cuidados, na organización familiar, na corresponsabilidade. E no respecto á condición sexual dos diferentes colectivos LGTBI, das mulleres, de todas as mulleres. Acabo. No Concello de Santiago manifestamos, tal e como vimos facendo nos últimos anos, o noso compromiso coa erradicación da violencia de xénero e o fin da precariedade laboral e a fenda salarial, a defensa dos dereitos sexuais e reproductivos das mulleres e a evolución da prostitución e a trata de seres humanos con fins de explotación sexual. Queremos unha sociedade paritaria e participativa na que as mulleres ocupen o lugar que lles corresponde por dereito, unha sociedade que trate as mulleres como persoas libres e adultas capaces de tomar as súas propias decisións. Como diría a Penélope de Xoana Torres, eu tamén quero, desexo, podo e vou namorar. Así que veña, imos navegar. Moitas grazas. Moitas grazas, Mercedes. Damos agora a palabra a Susana López Abella, secretaria xeral de Igualdade da Xunta de Galicia. Moi bons días a todos e a todas. Moi bons días a todos e a todas, querido reitor, querida concelleira, vicerrectora, vicerrector, o equipo de Margarita Ledo e a Margarita Ledo, parabéns, ademais, por este recoñecemento ao Grupo de Estudos Audiovisuales pola súa trayectoria en prol da igualdade de xénero da Universidade de Santiago de Compostela e a todos os presentes. Tamén quixera saudar a Marilar Alexander, que na pasada semana tiñamos a sorte de presentar un libro da súa autoría e de María López Sande, que a min me enche de orgullo contar en Galicia con escritoras do nivel de Marilar. Grazas, Marilar, por ese movendo os marcos do patriarcado o pensamento feminista de Emilia Pardo Bazán, que precisamente este ano vamos a conmemorar os 100 anos do seu pasamento. Se me permite, o rector, tamén me gustaría felicitar a Rede de Unidades de Igualdade de Xénero para a Excelencia Universitaria e nomeadamente a Eva Aguayo. Creo que é fundamental e moi necesario aplicar, como decía Mercedes Rosón, a perspectiva de xénero en todo para acabar ca violencia machista, para acabar cas desigualdades que todavía nos acechan nesa sociedade e, sobre todo, para acabar con aqueles que negan a evidencia da violencia machista que nos agota como sociedade, que nos avergoña como sociedade. Non obstante, con motivo deste Día Internacional das Mulleres durante xa todo o mes, e que eu intento, dende a Secretaría Xeral de Igualdade da Xunta de Galicia, que cada día sea un 8 de marzo, porque é necesario, polo que xa se expuxo aquí, eu quixera facer unha reflexión sobre a necesidade de seguir traballando sin dar un paso atrás na loita pola igualdade real. Foron e son moitas as mulleres que fixeron e fan posible a Galicia de hoxe, xa que a nosa historia é unha historia de mulleres que apostaron por ver crecer a Galicia, mulleres que souberon adiantarse o seu tempo e nos ensinaron a todos e a todas o valor da nosa terra. As mulleres galegas de hoxe aprendimos dos consellos e da sabiduría das nosas aboas, das nosas nais e das nosas mestras. Ensináronos ben. Por iso, hoxe, as mulleres afrontamos o presente e o futuro con valor e determinación, seguras de nós mesmas, pero todavía con moitos retos
por diante nunha sociedade que queremos igual, porque somos o 52% da sociedade. Non se pode despreciar nin desperdiciar o 52% do talento da nosa sociedade. Talento, capacidade para entender e desempeñar algo, porque son moitas as mulleres que amosan a súa valiosa pegada na sociedade. O desigual acceso das mulleres a unha formación non foi impedimento para que moitas destacaran polas súas habilidades, polo seu liderazgo e polo seu enseño. O talento non é algo sinxelo de agochar e ten múltiples vertentes. Abrangue dende a destreza innata para as ciencias, a arte ou a cultura, como se ve aquí, ata a creación de novos proxectos. Futuro é aquelo que está por vir, porque as mulleres somos conscientes da importancia de avanzar no mundo creando conciencia colectiva como o día de onte e cambiando na estructura social. As mulleres coñecedoras e conscientes da importancia de avanzar nun mundo que muda a velocidade vertixinosa representan, sin dúbida, un papel fundamental no cambio, arriscan cada día por construir un presente máis libre, máis tolerante, máis ecolóxico e enfocado á diversidade. As mulleres de hoxe temos que ser quen de seguir acadando éxitos e conquistando espazos e chegando a todas as esferas. E visibilizar a todas as mulleres en cada rincón e en cada espazo, porque é fundamental. As nosas nenas e os nosos nenos necesitan, a nosa mocidade, a rapazada necesita referentes femeninos fortes, con futuro, e tamén referentes masculinos corresponsables e igualitarios. Non podemos facer este camiño se non o facemos todos e todas xuntos. Da man é necesario. Hoxe podemos sentir satisfacción polo que xa temos conseguido. Non é pouco. Se botamos a vista atrás, fai 110 anos que se promulgaba un 8 de marzo, sendo Emilia Pardo Bazán secretaria de Estado, unha resolución polo que se lle permitía acceder ás mulleres á universidade. Esta universidade maravillosa que nos acolle aquí neste Paraninfo de Xeografía e Historia ten 500 anos. E fai 110 anos que se permitía ás mulleres entrar na universidade. Temos camiñado moito, pero nos queda moitísimo por camiñar. E dende aquí eu quero agradecer xa rematando a toda a comunidade universitaria da Universidade de Santiago de Compostela, onde estudiaron os meus fillos, o meu fillo e a miña filla, agradecer sempre esa colaboración que temos a través de convenios e de traballos que estades realizando e que seguirán, por suposto, porque creo que ambas institucións, Universidade e Xunta de Galicia Universidade, intentamos ir polo mesmo camiño dentro dende as nosas responsabilidades e independencia institucional, faltaría máis. Moitas gracias, reitor, por todo o camiñado e tamén porque estou segura de todo o que temos que camiñar en distintos ámbitos. Moitas grazas. Moitas gracias, Susana. É verdade que aínda temos moito camiño que facer. E precisamente un dos obxectivos destes actos é salientar o que se está a facer e o compromiso reiterado ao longo do tempo por mulleres referentes na nosa comunidade, na comunidade universitaria e na sociedade galega en xeral. E por iso, hoxe temos o prazer de, no marco desta festividade do 8 de marzo, ainda que a celebremos o 9, de ter connosco a Margarita Ledo Andión, catedrática de Comunicación Audiovisual e Publicidade da USC e coordinadora do Grupo de Estudios Audiovisuais, e precisamente queremos recoñecer con este agasallo que llimos entregar, con esta placa, o traballo que veu facendo ao longo de moitos anos por tamén, dende o punto de vista da comunicación, romper os moldes de xénero, romper esas formas de transmitir e de comunicar que fan que podamos ir avanzando nesa igualdade efectiva de dereitos de homes e mulleres, que en definitiva é o que significa feminismo e a que todos nos debemos implicar.
Imos entregarlle este pequeno agasallo a Margarita e con ela tamén a todas as que colaboran con ela en este traballo que sempre son traballos grupais, pero no que, dende logo, un liderado claro, comprometido, que Margarita ten manifestado ao longo de todos os anos, é ela a quen visibilizamos, pero tamén nese traballo grupal de todas as que acompañan. Acércate, Margarita. Vamos a tratar de tocar o menos posible, E ten a palabra Margarita Ledo Andión. Rector da Universidade de Santiago de Compostela. Bueno, non é fácil falar despois deste recoñecemento na universidade na que xa levo 30 anos, fanse este ano, pero ímolo tentar. Vaya por diante o noso agradecemento no nome do Grupo de Estudos Audiovisuais por a sensibilidade da Reitoría e da Vicerreitora de Cultura e Igualdade pola Oficina de Igualdade de Xénero a esta cuestión que ten que ver realmente coa democracia, co benestar, coa igualdade, co porvir dunha sociedade. Fago miñas as palabras de miña querida Mercedes, como sempre, tamén o manifesto que leo a vicerrectora. Comezo dicíndolles que o pasado 19 de febreiro, investigadoras do Grupo de Estudos Audiovisuais, que é un grupo de referencia competitiva do cuadro de investigación en Galicia, fomos copartícipes dun feito singular. A defensa diante dun xuri integrado soamente por mulleres da tese de doutoramento Zona Salvaxe, Violencia e Cinema dirixido por mulleres no Estado español, de Eire García Cid. Son accións que coinciden con obxectivos que recolle o Plan Estratégico para a Igualdade coa fin de comprometer a institución USC, implicar a comunidade universitaria e deseñar aplicacións prácticas. E poida que este aspecto intermedio, implicar a comunidade universitaria, sexa o máis problemático, pois que boa parte do elemento, digamos, masculino, segue a considerar que o xénero non é cousa deles. Cito agora as autoras, tamén profesoras de Universidade, María Reimóndez e Olga Castro. Os feminismos buscan un análise das estructuras e un cambio destas. Por iso, resultan tan importantes cuestións como a linguaxe ou o uso das imaxes e outras ferramentas a través das cales imos interiorizando os nosos papéis como homes e mulleres nas diferentes sociedades. O xénero, pois, non afecta só as mulleres, senón que construe tamén aos homes e, por tanto, ambas construcións son responsables de que o 50% da humanidade viva en situación de discriminación. Fin de cita. Na formación, na pesquisa, en propostas expandidas cara a diferentes ámbitos, coa labor plural e constante da nosa técnica superior de apoio a investigación, Silvia Roca Bamonde, o Grupo de Estudos Audiovisuais, no que as mulleres representamos o 40%, desenvolve a varios níveis e de maneira transversal a perspectiva de xénero tanto nos programas de diferentes materias, en proxectos I+D+I, en seminarios e eventos, se como así noutras actividades de partilla do coñecemento. Cinema e autoría, cultura audiovisual contemporánea, documental, contan con epígrafes de xénero e recén, ao abeiro da remodelación do Plan de Estudios de Comunicación Audiovisual, incorporamos sistemas de representación e perspectiva de xénero como materia específica, para alén de ser unha das liñas que ofertamos para traballos de fin de grau e de fin de mestrado. Penso, por exemplo, nun TCG que co nome lene e atraínte de Revista Cativa defenderon 3 alumnas, Uxía, Sara e Tania,
para pescudar e propoñer un modelo de publicación feminista que peneira na intimidade do movimento, trae a tona os porqués de meterse en política, fai que as cousas acontezan sen pedir permiso. Son estas accións como estas, as que o GEA desenvolve de maneira colaborativa tamén coa Mostra Internacional de Cinema Etnográfico, coordinando a sección Impropias, coa Agrupación Xornalistas Galegas para a Eliminación do Sexismo nos Medios, ou vencellándonos as campañas de territorio das mulleres contra a violencia machista. Nas nosas prioridades figura expandir cara á sociedade as nosas contribucións ben a través de publicacións en revistas científicas con artigos que analizan o novo cinema galego dende o feminismo e até cuestións como idade e representación, até eses roles para os que fomos programadas a maternidade, por exemplo, ou personaxes como Cándida, unha criada galega en Bos Aires, coa serie Para unha historia do cinema en lingua galega, volumes 1, 2, 3, e singularmente, co Seminario Permanente de Comunicación e Xénero, con Xénero, espazo no que traemos cara a tona novas entradas para vellos temas, canda motivos e aspectos adoito velados. Cita puntual que neste 2021 celebrará a súa quinta edición, cita moi fidelizada polas e polos participantes, onde se profunda no debate na defensa do dereito a tomar posición. O seminario con xénero, cunha fórmula de conferencias, obradoiros e visionamento de filmes, recibiu sempre o apoio da Oficina de Igualdade da USC, que en 2019 nos concedeu o Premio á Innovación Docente, cuxa dotación económica valeu para a edición do noso primeiro caderno. Irá para ti, Mariar, con todo o meu cariño, a miña colega. E cunha escolma de contidos das 3 primeiras sesións, con achegas de Ana Jorge Alonso, da Universidade de Málaga, Ana Catarina Pereira, da Universidade de Beira Interior, na Covillá, Elena Oroz, da Universidade Carlos III, Carla Cerqueira, da Universidade do Miño, da UNAU de Vir, que é unha especialista internacional en videoxogos e en vampirismo, e Marta Pérez Pereiro, do Grupo de Estudios Audiovisuais USC, sempre aí, Marta. Ao abeiro do seminario celebrouse a primeira partida de eSports en lingua galega, para chegarnos á experiencia das mulleres nos deportes electrónicos cunha perspectiva lúdica, crítica e didáctica. Claudia Neira encargouse de organizar un pequeno torneo de exhibición de Overwatch no que mediron forzas as meigas, un equipo de xogadoras galegas composto por Sara Pena, Sandra González, Carolina Hernández, María Eijo, Estela Bea e Cristina Janza, formado especialmente para a ocasión, e os Pink Frogs, equipo mixto competitivo español. O evento realizouse no auditorio da Facultade de Ciencias da Comunicación, con público en directo, e retransmitiuse tamén en internet. Os comentaristas do torneo foron Minia Sanco Monteagudo e Javier Martínez Vidal, Gamer Vidal, profesionais que transmitiron en lingua galega pola primeira vez a emoción do xogo a todas as asistentes. As investigadoras do GEA situámonos no pensamento crítico, na súa aplicación aos lugares que habitamos, as propostas que construímos, as obras onde nos representamos, a un ben público como a da información ou a calquera outro artefacto de comunicación para ollarnos cara a cara cada situación, mesmo as que nos vulneran ou nos negan. Sabemos que mudar a mentalidade que o patriarcado día a día reelabora e dende a noite dos tempos fai pasar como natural é un continuum de tensións. Pero afixémonos a crear esas tensións que traen, canda así, da man da perspectiva de xénero, experiencias emancipatorias tamén no campo do coñecemento. E iso o noso compromiso a tan poucos días da primavera. Grazas. Parabéns, Margarida, por este traballo reiterado, continuado no tempo e que, ademais, vemos como, de xeito prometedor, conta con novos retoños para seguir nesta liña. Este recoñecemento vai ligado, sobre todo, ao traballo feito polo grupo de investigación, pero tampouco debemos esquecer que o compromiso de Margarita coa igualdade de dereitos entre homens e mulleres se manifesta tamén pois en parte da súa tarefa profesional.
a súa longametraxe Nación acaba de ser recoñecida como unha película especialmente recomendada para o fomento da igualdade de xénero. E tamén eses referentes pois significan moito neste camiño que temos que avanzar, esa película que se centra tamén na loita feminista dos dereitos das traballadoras nunha fábrica de cerámica, pois é tamén un argumento máis que sumar, aínda que este recoñecemento iba máis ligado ao grupo de investigación, pero non podemos esquecer esta outra faceta de Margarita que se suma a esta loita continuada por esta igualdade efectiva de dereitos de homes e mulleres. Como Margarita nos ten dito, na sociedade ten que se producir unha mudanza profunda das mentalidades e deixar de considerar o home como a clase A e a muller como a B. A fenda é cada vez máis profunda e a política institucional no ámbito da igualdade, no educativo ou no laboral, ten moito que ver con isto. Grazas por ese compromiso e por esa luz que nos sirve a moitos para alumear o camiño polo que temos que andar. Parabéns. Ben, vai ser agora o turno de Marilar Alexandre, a quen convidamos para que introducira no programa deste acto pois unha conferencia sobre con un título tan suxerente como o que leva por título Sexo, tabaco e baños turcos, Emilia Pardo Bazán e ao dereito das mulleres ao prazer. Marilar Alexandre tampouco necesita ningunha presentación, menos na Universidade de Santiago de Compostela, profesora ad honorem desta nosa universidade, e iso nos fai sentirnos moi orgullosos. Conxuga dous perfís tamén claros, por un lado, pois é unha escritora, fai literatura, pero tamén é unha investigadora de primeiro nivel, tanto nacional como internacional. E nesa investigación tamén xa dende moi cedo, desde os primeiros proxectos alá polo ano 90, pois xa se empezou a traballar en cuestións de xénero. Despois tivo e ten recoñecementos a nivel nacional e internacional, premios moi prestixiosos no ámbito da didáctica. Os seus traballos son dos máis citados neste campo da investigación. Pero, ao mesmo tempo, pois tamén se dedica, e todos coñecemos o seu perfil de escritora tamén de éxito e recoñecida, e, bueno, pois traslada seguramente parte do seu coñecemento científico á creación literaria, con figuras de plantas e animais que seguramente moito tenen que ver co que é o seu traballo científico e investigador no seo da universidade. Aquí tampouco poderíamos, non vou a ler todos os premios que se lle ten recoñecido e que se lle ten outorgado, tanto en poesía como en narrativa, dende o ano 98, Premio Esquío, Premio Caixa Nova, Blanco Amor, Álvaro Cunqueiro, etc. É dicir, non vamos a excedernos na leitura de todo este longuísimo currículo, simplemente sinalar que a partir do ano 2017 ingresa na Real Academia Galega co discurso sobre voces termando da paisaxe galega. Pois ben, me parece que este perfil é tamén dos máis acaídos para escoitar nun día como hoxe, e ademais falando dun tema tan suxerente como o que o la vai abordar. Marilar, tes a palabra. Bo día, moitas grazas por facerme parte deste acto, no que faime sentirme especialmente orgullosa de compartilo con Margarita Ledo e o seu grupo, por todo o seu traballo de investigación e tamén por filmes como A cicatriz branca e Nación, que aínda non puidemos ver. Porque cando falamos dos dereitos das mulleres e dos territorios nos que queremos estar,
pois, sen dúbida, queremos todos os dereitos, como dixo Emilia Pardo Bazán, e queremos todos os territorios, e queremos tamén o territorio do cine e o territorio da comunicación. E creo que seguramente Margarita, igual que a min, experimentaría en tempos en que empezamos a escribir ou eu empecé a investigar a invisibilización do noso traballo. Porque eu creo que moi pouca xente coñece que o primeiro traballo de investigación que se fixo en Galicia, desde logo sobre xénero e educación, foi o proxecto que eu tive en CIDE en 1990 sobre eleccións en formación profesional, que é o burato negro máis grande que ten o sistema educativo. Ou, pásome á literatura, creo que tamén o primeiro texto en galego, o primeiro relato sobre malos tratos é Terror na madrugada, que está en Lobos nas Illas, dos anos 90, pois xa choveu un pouquiño. E tamén o primeiro, creo, primeira novela sobre mullericidios é Unha presa de terra, do ano 2001. Pero isto para a crítica nese momento foi invisible. Dixeron que era unha novela negra. Entón, en comunicación, en todos os aspectos, temos moitísimo que traballar e moitas grazas pois a Margarita por este esforzo. E cando me pediron que falase hoxe sobre Emilia Pardo Bazán, porque estamos este ano no seu centenario, morreu en 1921, pensei coller un ángulo que mostre o goce de vivir. Porque ás veces sabedes que o que se llapón o feminismo pois é que estamos protestando, temos moito que protestar, pero tamén temos moito que gozar. Entón, digamos que un pouco do que vou falar é das mulleres, tal como as concibe Emilia, como suxeitos desexantes. Claro, que isto, pois digamos que oponse a que toda a literatura anterior, as mulleres eran simplemente obxectos de desexo. Cando día literatura podíamos dicir o cine, seguro, ou podíamos dicir moitas outras artes. Despois, especificamente, algúns praceres que estaban prohibidos ás mulleres no século XIX. E aínda están prohibidos en moitos países, porque ás veces falamos do que temos en situacións como a europea, que sabemos que hai moitos países que non ocorre. Despois, as relacións amorosas na vida e na ficción de Emilia e as súas críticas á dobre moral e á honra. E, por último, pois, que significa isto de feminismo e hedonismo, porque, sen dúbida, Emilia era unha hedonista, e como tamén isto está refletido na súa ficción, cantar, bailar, comer rico e gozar da vida. Entón, Emilia ten unha frase, que é unha entrevista de 1914, onde di: «Yo soy una radical feminista. Creo que todos los derechos que tiene el hombre debe tenerlos la mujer». Entrevista con el Caballero Aldaz, un pseudónimo. Aproveito para decir que o único adxectivo que eu admito para feminismo é radical. O de feminismo democrático é unha parvada absoluta. O feminismo é democrático, o que non é democrático é o machismo. Pero sabedes que moita xente, cando colle a palabra feminismo, séntese obrigada, algunhas mulleres tamén, a decir feminismo moderado, é unha feminista prudente, é unha feminista sensata, este é o feminismo democrático, etc. Non? Isto ocorre tamén con outras cousas, cando tamén se fala o nacionalismo e hai xente que se sente obrigada a chantarlle un adxectivo. Pois isto non podemos admitilo. Emilia di son unha radical feminista, fixadevos, en 1914, cando ainda hoxe, xa digo, hoxe en día, e a continuación di que creo que todos os dereitos. Entón, todos os dereitos, claro que inclúe votar, que non se votaba. Sabedes que non se votou até 1933, coa República. Inclúe estudar,
Comentouse aquí que unha lei, sendo ela secretaria, en 1910, o que moita xente ignora que é o mesmo decreto que permite que as mulleres estuden secundaria, que empezaba aos 10 anos. Lembro-vos, aquí estamos aínda algunhas persoas, por lo menos eu, que se chamaba bacharelato elemental, o que empezaba aos 10 anos. Pois é que aí é onde paraba os dereitos das mulleres a estudar. Narciso de Gabriel, que estudou isto con moito detalle, este cambio de século, no curso 1900-1901, estudaban 9 mulleres nas universidades de todo o Estado e 44 rapazas nos institutos, porque estaba permitido se o director autorizaba, non? Pero tamén ter un traballo remunerado, mas tamén o dereito á sensualidade, ao prazer sexual ou outros, a gozar da vida, isto de ser donas dos nosos corpos e dos nosos desexos. Isto é aportado unha das edicións de Insolación. Cales eran os praceres prohibidos? Eu sei que hai polémica sobre se Emilia era feminista, porque aquí en Galicia, sobre todo, pois porque ela estaba identificada co proxecto da nación española, non co galego, e era unha muller, obviamente, de clase fidalga. Eu gustaríame que a xente lese os seus traballos teóricos, sobre todo o traballo chamado La educación del hombre e da mujer, a ver se conseguimos que saia en galego este ano, e artigos como este, onde dileo nun diario, ela tiña unha retranca impresionante, que unha mujer ha sido detenida por el grave delito de fumar desvergonzadamente, donde estaban fumando también, por lo visto, con muchísima vergüenza y dignidad varios hombres. La mujer, al ser objeto de medida tan rigurosa, prorrumpió de nuestras invectivas. Sin duda, la muy torpe no comprendía por qué en ella constituía un delito lo que los varones no. Bueno, hay un cacho que salté y un hombre que fuma ejercita uno de los imprescindibles e inalienables derechos que le corresponden. En cambio, una mujer que fuma siempre perturba un poco la buena organización social. Esto é a columna que tiña ela todas as semanas en la Ilustración Artística, onde, como sabedes, moitas veces denuncia os asesinatos de mulleres e crea a palabra mullericidio, que non existía. Entón, en varios lugares, pois fala destas cousas. Entón, onde podía ela gozar de isto, non? A profesora Dolores Tión analiza nun artigo de La Tribuna, a revista da Casa Museo Emilia Pardo Bazán, as cartas de 1886 a un nihilista ruso, Isaac Pavlovsky, que estaba exilado en París. Era moi amigo de Emilia, tal vez amante, non o podemos saber. Pensemos que este é o primeiro ano que ela, despois de separarse, pasa varios meses en París, pola mañán metida na Biblioteca Nacional estudando, e despois, pois, claro, como di Dolores Tión nesas cartas, pois ela pode gozar unha vida intensa e pode deleitarse con praceres que estaban socialmente prohibidos ás mulleres en España, vamos, en Galicia, na Coruña, que ela se refire varias veces nas cartas, porque vivía na Coruña e en todo o Estado e en moitos outros lugares, porque París era un sitio especial, non? Entón, en dúas cartas pídelle cigarros, estamos falando dos cigarros pequenos, noutras dá conta, de que tomou un baño turco nun hamán, isto é unha foto de un hamán da época, ou de visitar o cabaret Perlinet. Entón, esta é unha das cartas de Pavlovsky. Este Pavlovsky, máis ou menos nesa época, e un anuncio do hamán, onde, como podedes ver, curaba todo. De modo que mágoa que non o tivésemos agora ese hamán para curar a COVID, non? Porque a mellor... E entón ela dille, 3 veces estuvo usted el último día en mi casa. Yo había ido, en efecto, a tomar un baño al hamán para hacer el viaje con cierto bienestar físico. Era un momento que estaba xa a punto de volver a Coruña. E despois esténdese un pouco do ben que lle fai a amizade con el. En cualquier outro pueblo que non fose París, a maledicencia e a ridícula etiqueta
desnaturalizarían a nosa amizade, porque dille, si cando veña a Coruña non poderemos ir a un restaurante, algo así. Dicindo, claro, pois unha muller non podía ir cun home que non era o seu marido, a pesar de que xa estaba separada, en fin, xa sabedes, non son a Coruña, calquera lugar. E outra cosa do que fala, pois é do cabaret Perlinet. E o cabaret Perlinet, e aquí hai unha grabado, hai fotos da época, era un lugar onde se reunía a intelectualidade, sobre todo a intelectualidade máis ben progresista, porque o dono era un señor moi progresista. Isto que conta Dolores Tión, eu non son especialista en cabarets, pero xa sabedes os cabarets final de século, non? Míticos. Entón, ela escribía francés perfectamente e iso, querido, lembro Perlinet, papá Gravy, que era un deputado progresista, e o resto, arredemo, bueno, é unha traducción así sobre a marcha. E con quen podería fumar un dos nosos deliciosos azucarillos, chamalle así o cigarro, non? Que en castelán sería cigarrillo, senón é con vostede. Pero non teño modo de conseguilos ni de fumar. En cuanto a vodka, como quere que olvide? É difícil. De año de licor, parece ser que a primeira vez que probou a vodka, non? Que claro, sería que aquí non bebía aguardente de caña, pero o caso é que a primeira vez que pois acabou bébeda e con moito problema para volver a casa. Eso que di unha carta de outro. Ben, seguramente máis coñecidos son as imaxes de Cabaret, que son poucos anos despois de Toulouse-Lautrec, como esta, e ela continúa na carta dicindo levareino comigo a la granja, que é como lle chama ela a Meirás. Por favor, non utilicedes o nome de Pazo. Eso non o utilizou ela nunca. É un invento dos Franco. A granxa, que aínda existe o edificio, que pasa que é feito un auténtico desastre, e ela despois construiu o que chamou as Torres. E en Meirás hai, ademais, outro edificio singular, que é a Casa Portela Babío. Esta semana o meu artigo de Nós é sobre esa casa, a aboa de Carlos Babío. Entón, ela di, elevareino comigo a la granja para facer un pouco de idilio. E tráigame 2 caixas de cigarros que non teño, aínda que fumaba en segredo. Claro, todo isto, pois, vemos, non sei se me... Non, se me pasei unha... Que en todo isto, como é o artigo sobre fumar, hai unhas críticas á dobre moral. Pero a dobre moral era en todo, que aínda funciona hoxe, porque se mide de maneira moi distinta o que fai unha muller e o que fai un home, e isto continúa, mas nese momento, sobre todo no referente á moral sexual, e isto denuncia a ela moi explícitamente no texto este que decía, Educación del hombre e de la mujer, porque ela di que son completamente diversentes a forma de medir unha cousa e outra. Gábase no home o que se reproba na muller. E que mal podría gravarse na alma da muller un precepto moral que di que, sen escrúpulo e con alarde, infrinxe o seu compañeiro. Entón, fai toda unha discusión sobre isto. Non hai moralidade comparable a dunha moral dobre. E a cuestión sexual leva a humanidade a constituíla. Aquí parece, polo que ela di nos apuntes autobiográficos, que hai moita influencia do seu pai, que lle dixera, e é unha frase que cita varias veces, si che din que hai unha moral para home e outra moral para a muller, esquéceo. Entón, falábamos aí un momento de este Pavlovsky, se tivo algunha relación con el, e veremos como esa dobre moral pois chega a afectar a súa vida. De onde ven a dobre moral? É que o interesante de Emilia Pardo Bazán é como ela vai vendo cando hai por que matan os homes ás mulleres, porque se consideran donos, etc. Isto da Biblia o digo eu, non o di ela. Pero a mí pareceme que hai que ver de onde veñen
moitas destas cousas. Entón, se nos miramos o Levítico, así que a xente non é un texto que mira tanto como poden ser outros xenes ou tal, pero é onde están todos os regulamentos. E nos capítulos 12 e 14 fálase dos partos, das regras e tal. Entón, fixadevos que as regras están tratadas no mesmo apartado e, paralelamente, a gonorrea, é chamada de outro modo, ali fruso blanco, algo así. O sea, unha doenza de transmisión sexual no varón trátase no mesmo apartado en que se tratan as reglas. E prohíbese o acto sexual durante a regra baixo pena de morte. Claro, entón, quero dicir, se despois vemos como todo isto leva a unha consideración como unha enfermidade, é algo que non se pode falar, porque son todos estes eufemismos de estar mala ou mes ou cosas así, non? Podemos ver que está aí. E moitas cousas máis, como é despois de parir un neno, pois unha semana impura. Fixadevos, dar vida, o sea, é considerado como algo que deixa a muller impura. Despois de parir unha nena, 14 días, etc. De modo que é moi interesante pois mirar todo eso. Non me estendo, pero hai moitos máis. Se se mata un home, hai que pagar tanto. Se se mata unha muller, a metade. Non todo ven a dicir son de distinta natureza e a muller é inferior. O sea, todo iso, bueno, na Biblia como noutras cosmogonías, non? Que pasa, entón, habendo esta dobre moral, cando unha muller vive libremente a súa sexualidade? E son moi coñecidas as cartas a Galdós, que, por certo, acaba de facer a USC unha maravillosa edición de Ermitas Penas e Sotelo, Marisa Sotelo, das cartas de Emilia Galdós, que as outras parece ser que as ten alguén un día aparecerán nunha caixa de subastas, nunha casa de subastas de poxas, mas de momento as que temos son as dela. E dille cosas como esta: sí, yo me acuesto contigo y me acostaré siempre, y si es para algo execrable, bien, muy bien, sabe a gloria, y si no, también muy bien. Siempre será una felicidad inmensa. Deixo a imaginación de cada un o que pode ser execrable, que non explica, pero, a ver, está claro que ela aí non pon límites, non? O sea, eu desexo, e desexo dun modo. Outra cousa que saiu moitas veces na prensa, releo tu carta e me río con el episodio de aquella prenda íntima. ¿Qué habrá dicho el guardia de la Castellana al recogerla? ¿Qué impresión moral será la suya? ¿Cómo juzgará las costumbres de la high life? Esto, aínda hoxe en día, parece que non se pode dicir en público ou nunha televisión ou nunha radio que estos son unhas bragas. E eu escoitei este ano, porque é o centenario de Emilia, xa moitas veces falar: Emilia perdeu un suxeitador. Ou esta persoa non tiña nin idea, este señor, da roupa que levaban as mulleres, como esta, no século XIX, porque vos sabedes o que eran estes sustillos, chamados corsés, os miriñaques, as baleas e tal. Entón, como, aínda que fose nun coche de cabalos, fose como ia sacar eso e perdelo, porén unhas bragas, pois levantar a saia, en fin, non vos teño que explicar que lóxicamente está falando de bragas, aínda que diga prenda íntima, pero vamos, xa digo, eu escoito a radio porque tamén debe ser que non se pode mencionar esta palabra. Ben, estas son as cartas a Galdós, mais son relacións asimétricas. Emilia tomaba como modelo a John Stuart Mill, o filósofo escocés, que traballou en estreita colaboración coa muller Harriet Taylor Mill. Mas esta colaboración intelectual e amorosa, pois, quero decir, ela tiña este horizonte que non foi posible, porque foi un amor tempestuoso, pero no momento en que ela lle confesa que tivera unha aventura con José Lázaro Galdiano, a Exposición Universal, pois a partir de aí a cousa vaise arrefriando, sen que parece que tivese nada que ver nese momento que Galdós tivese varias amantes, entre elas especialmente Lorenza Cobian, unha modelo coa que tivo unha filla, a única que recoñeceu. Entón, digamos que toda esta desigualdade patriarcal na que os homes, e isto está moitísimos dos seus relatos, o home tiña 100.000 aventuras, mas a muller
pois non podía. A min hai un relato que me gusta especialmente, porque é un relato de empoderamento, chamase A flor seca, que despois que a muller morre, o home está quitando, o sea, limpando o escritorio e entón encontra un papeliño dobrado e dentro del unha flor. E encima da flor escrita unha data. E entón el come os celos, non? Os ciúmes. Que pasa aquí? Cando esta data? Pregúntalle a Ancela, que estaba facendo a miña muller ese día? Pregúntalle ao seu, vale, que estaba facendo a muller? E el dille, bueno, a súa muller non sei, vostede lembre que estaba fora, que dixo que ia a cazar, pero estaba, supónse que nun burdel ou algo así, pero o home non pode aceptar a idea de que ela mentres estaba tendo unha aventura. E Emilia ten relacións moi modernas cos seus ex-amores ou ex-amantes. Aquí temos o marido, púsenos de novos, non? Porque, o sea, que se vexa que eran homes un pouco guapos. Si vedes a exposición que fixo Manuel Herrán, está o José Quiroga, o marido moito máis guapo, cun especie de tupé, e a man así, que parece un poeta romántico. Non creo que fose, pero ela, despois de separarse, mantén relación cordial, garda o loito cando el morre, etc. Lázaro Galdiano, fixadevos, que era 12 anos máis novo, 11. É un home co que tivo relacións profesionais despois, moito tempo, na revista e tal. É dicir, é unha atitude. E Augusto González Linares, digo porque foi profesor aquí en Santiago, a persoa que pronunciou a famosa conferencia sobre evolucionismo, e aí parece máis ben que era un amor non correspondido. Pero tiña moitísima amizade, hai moitísimas cartas, porque ela sabedes que era moi amiga dos clausistas, de Giner, incluso que contribuía económicamente a Institución Libre de Enseñanza. Digo isto porque foi unha muller moi contradictoria, cousa que ás veces nas mulleres non se perdá. E o desexo físico na súa ficción, que pasa? Pois é curioso que na Madre Naturaleza, sabedes que a Madre Naturaleza é unha historia de incesto entre dous rapaces que non saben que son irmáns de pai, e ao facer o amor, a iniciativa é de Manolita. É Manolita quen empeza a alumiñar o cabelo de perucho e tal, e despois xa xuntanse as bocas e hai unhas elipses, os amores entre Asís e Pacheco en Isolación. Isolación foi unha novela criticadísima porque é un amor entre unha viúva e un seductor que non están casados, aínda que se supón ao final da novela que van casar, e que non hai nin arrepentimento, nin culpa, nin nada. E María López Sández, digo porque todo isto debe moito ao traballo que fixemos untas 2 anos, interpreta isto como unha, digamos, emenda á totalidade das novelas de adulterio que hai nese momento, Madame Bovary, o Ana Karenina, o La Regenta, en castelán, en que a muller ten uns amores, pero é duramente castigada. Ou morre, vamos, porque a Ana Karenina acaba debaixo das rodas do ten, en Madame Bovary acaba, como sabedes, no suicidio, en fin, con arsénico. E esta nada, esta vai tanto que, bueno, recibiu unhas críticas, Clarín dixo que era, en fin, unha cosa groseira, dunha sensualidade pedestre, vos podedes lela agora, e nos parece a máis inocua. Pero despois hai un montón de relatos onde aparece descricións do home, e como a muller desexando, non? Entón, está escrita en terceira persoa, pero a rapaza o ve, e son uns labregos que están collendo troitas cunha rede, bueno, como se collían antes do tempo dos bisóns, verdad? Cando nos ríos e nos regatos había troitas. Pois, semidesnudo como un pescador del Golfo de Nápoles bajo el sol de agosto, que prestaba tonos de terracota, sus carnes firmes y musculosas de trabajador, tenía actitudes académicas y bellas. É dicir, isto é insólito, porque hai moitísimas descripcións da beleza das mulleres, nos textos hai moi pocas, da beleza dos homes. Tanto é así que son 2 noivos, o noivo dase conta de que a rapaza está admirando a este, porque la odía, mira que fermosura, e entón rompen
porque el dáse conta de que ela nunca vai mirar a él dese modo. O La novia fiel, que é unha historia na que a muller rompe o noivado, que duraba moito, porque ele estaba estudando en Santiago, o pobre, e se ve que non lle ia ben en dereito, e entón retrasábase a cousa. Isto non o digo para que se pique o retor, pero é a historia. E entón ela di, é que non podo esperar, teño desexo, presa, necesidade de casar, necesidade física. E entón ela decátase de que el ten outros entretementos e di, é que se non o deixo, eu tamén. Pois así. Experiencias físicas gozosas, isto é moi interesante, porque ela fala aleita aos fillos. Isto era absolutamente insólito na fidalguía do seu tempo, absolutamente. E incluso ela tivo enfrontar a oposición familiar, non? Porque non, a xente o que facía era ter unha ama de cría. Incluso Rosalía, sabedes que tiña a Josefa Pais, que vivía con ela. É dicir, por suposto, espero que ninguén se lle ocorra criticar a Rosalía, ninguna muller do tempo, porque era o que facía todo o mundo, era a rutina, non? Pero ela ten esa teima de que ela quere aleitar. E fala nas cartas, de que ten que facelo contra a familia, e dous, a Giner, e tamén a Augusto González de Linares, dille, ninguén iría con máis ilusión a primeira cita co amante, coa que eu lle dei o peito a Jaime, esa foto, con Jaime, da primeira vez. Hai un relato precioso que se chama La advertencia, onde hai unha nai que está aleitando a unha criatura moi pequena, é primavera, os paxaros cantan, os chíos dos paxaros, o tal. E entón, de pronto, chega o médico e dille, Mari Pepiña, quere o señor que vayas a facer de ama para o fillo. E entón, ela, pois, non quere, pero pagan ben, e chega o marido e dille, tes que ir, porque así compramos unha leira, tal e cal. E entón, ela, pois, dille que non lle falte o leite a Julianiño. E entón, di a narradora en terceira persona, nese momento crébaselle a voz, e as vagoas enchen os seus ollos verdes. É descrita como unha muller belísima, cabelo loiro, e tal, aí hai unha empatía con esa muller que ten que deixar o neno para marchar a Madrid co amo, para... Entón, ela describe todo o tempo como unha experiencia física moi gozosa, que eu creo que ten que ver con agora, pois, mulleres feministas que entenden aleitar dese modo, non? Outras experiencias, cantar e ser admirada. Hai moitos dos relatos que falan disto, pero delincuente honrado é terrible porque é un home que mata a filla porque canta. A muller del cantaba e marchou por aí cunha troupe e entón el proíbe a filla cantar, pero a filla ten 17 anos e canta, e entón un día canta e el colle e mata e di, teño desempeñada a miña honra. Porque o problema é que lle decían os amigos, pero ti non tes honra, non? Xa sabemos que a honra, pois, a relación da honra da muller coa familia. E despois outros moitos, como Apolo, que tamén o noivo dille a muller que cantante a noiva. Cando casemos, a tu marido pertenecerás e solo él podrá ver desatada esta cabellera. Entonces, turra do cabelo. Ben, xa digo que hai máis. E non quería deixar de mencionar a cociña. Que lle gustaba comer. Bueno, non hai máis que ver as fotos para entender que tiña que comer ben. Pero nas cartas a Carmen Miranda fala das ostras, fala dos capóns. Ela fixo 2 libros de cociña. Prologou o libro famoso de Picadillo. Prólogo é dela, e dille, tes que escribir un libro sobre a cociña galega. En vez desa cociña francesa que se fai, copia da cociña, que pasa? Que o pobre Picadillo morreu coa gripe do 18. Por tanto, non puido levar a cabo ese encargo, non? Pero quero dicir que, en fin, ela goza con todo. Quería dicir un pouco que hai 2 estrategias distintas que fan 2 mulleres impresionantes
dese tempo que se Concepción Arenal e Emilia Pardo Bazán, e o objetivo é o mesmo. Fala Olvido García Valdés de como as escritoras, falando de Teresa de Ávila e de Rosalía de Castro Olvido, fala das estrategias que teñen que facer as escritoras para escribir nun mundo de homes onde non se admite que as mulleres poden escribir. E sabemos que o prólogo de Rosalía, as literatas e tal, fai referencia a isto, non? E especificamente destas dúas que escriben ensayo, que si xa non era aceptado escribir outras cosas, ensayo, e Emilia ten unha estética feminina que hoxe en día nos parece exageradísima, non? Plumas, adobíos, miriñaques, e despois el só goza a vida, interese pola moda, tal. Concepción Arenal é todo o contrario, viste austeramente, abomina do sustillo, non o levaba, e pretende unha apariencia asexualizada. Ela di nun dos seus poemas: si ves este mozo, imberbe non sei que, este mozo soy yo. É dicir, ela mesma, porque con eso, pois, busca, é dicir, é un tipo de estrategia. Quero aclarar que ninguén a toma por un home. Non se fala de disfraz, falamos de que leva un traxe que lle permite entrar en certos lugares. Ben, habería máis cousas, pero, vamos, é interesante ver como están utilizando dúas estrategias que son moi diferentes. Concepción Arenal era máis bella, Emilia Pardo Bazán falou dela sempre con moitísima admiración, e cando morreu dedicoulle un texto longo no que critica, fixadevos que estábamos falando da invisibilidade e da importancia da comunicación, e di: falase de Concepción Arenal como ensaísta, como penalista, como tal, e non se fala dela como feminista. O sea, en todas as louvanzas que se lle fixeron cando morreu, falábase de outras cousas, pero ninguén falaba disto, era unha ocultación. E moi interesante como fai isto. Concepción tiña aí unha espiña que foi que o premio do concurso de Feijóo, como sabedes, pois foi declarado deserto, pero accesi deronlle a Emilia. A razón desto, sobre todo, é que Concepción Arenal era supercrítica con Feijóo. Concepción Arenal fai unha alegación a que Feijóo se deixa levar polo dogma. E entón, claro, isto hoxe en día nos consideramos que é certa, que fai unha análise e que di que non se pode dicir que o mellor estado para a muller é ser monxa de clausura. Entón, aí Concepción Arenal di que iso é unha deformidade moral. Pero, a ver, vos imaginade agora, século XIX, en 1876, me parece que é, e imaginade un xurado que o que quere é facer unha homenaxe a Feijóo e vai premiar un texto que di que Feijóo tal, pois un pouco difícil, non? Pero, ben, eso sería outro tema. Quero decir que vemos como se esforzaban as mulleres do XIX nunha situación que se hoxe en día sabemos que hai discriminación e sabemos que hai invisibilización, imaginade como era nese momento para estas mulleres pois, que tiñan que, en fin, intentar ser recoñecidas como escritoras. En resumo, pois Emilia Pardo Bazán é unha muller feminista, tamén hedonista. O reclamar todos os dereitos inclúe, como decíamos, todo, pero tamén ese dereito ao prazer e a sensualidade, e, ademais, identifica fundamentos ideolóxicos da discriminación, como a crenza esa en que as mulleres son propiedade dos homes, que incluso víamos nunha cita de Apolo, do relato ese onde di: a tu marido, unha vez que casemos, a tu marido pertenecerás, pero noutros sitios. E critica as asimetrías e os suizos do máis serio, como pode ser o comportamento amoroso, a cousas como fumar. Mais sobre Emilia e o seu feminismo, a biografía de Isabel Bourdiel, que está en esta colección que se chama Españoles Eminentes, que a primeira, ao cabo de non sei cantos anos, foi a de Concepción Arenal, e a segunda pois foi a de Emilia, de Isabel. Este é o noso libro, movendo os marcos do patriarcado,
E o ano que ven vai ser os 150 anos da morte de Juana de Vega. E eu, que este ano li un montón de cousas, incluindo as memorias de Juana de Vega, para a novela, esta miña dobre vida, a novela As malas mulleres, eu creo que de verdade é unha muller que é avanzada en tantos aspectos e sobre todo na acción política. É dicir, pero vamos, digo porque van unha detrás de outra, pero non ten, o sea, ten algunha biografía, estáse preparando a primeira biografía en galego, que non había, que está facendo un profesor da USC, é Xosé Ramón Veiga Alonso, Moncho Veiga, vai publicar esta biografía. Tamén, se a alguén lle interesa, a Real Academia Galega celebrará un congreso na Coruña. Emilia Pardo Bazán, 100 anos despois, que coordina o profesor emérito desta universidade, González Serrán. Máis información en info, Congreso Pardo Bazán, 100 anos, que estará na web da RAG. En outubro vai haber unha exposición, en maio se inaugura na Biblioteca Nacional, e despois ven ao Quiosco Alfonso, que é a exposición que coordina Isabel Burdiel, Emilia Pardo Bazán, Reto á Modernidade, e en Santiago haberá 2 jornadas, extensión do Congreso, o 28 na USC e o 29 no Consello da Cultura Galega. Entón, eu creo que, sobre todo, que o interesante con estas cousas é que a xente lea a Emilia Pardo Bazán, xa digo, eu podo recomendar os relatos, por exemplo, que os relatos del encaje roto, que é unha antoloxía de relatos da violencia contra as mulleres, mas, sobre todo, os seus traballos teóricos onde se ve o seu feminismo. Moitas grazas. Moitísimas grazas e parabéns, Marilar, por esta visión que me parece que nos achega a unha faceta que, bueno, tiñamos referencia, pero é bo ver esta análise conformada, ademais, polos seus escritos, polas súas posicións sobre temas como este, que son, eu penso que, moi importantes na conformación dese feminismo radical que demandaba Emilia Pardo Bazán, que demandaba tamén Marilar Alexandre, e me parece que é o único feminismo que podemos apuntarnos. Aquí eu me parece que non hai equidistancias, nin hai matices. Si feminismo é igualdade de dereitos entre homens e mulleres, aí non hai matices, sino que debemos todos apostar e loitar e abrazarnos a esa idea do feminismo, porque non caben, salvo que o interpretemos mal, non caben para nada nin matices, nin equidistancias. Parabéns, de verdade, por achegarnos a esta galega, pois que é unha das que foi abrindo camiño, abrindo portas. Aquí xa se puxo de manifesto, son moitas as relacións que ten coa Universidade de Santiago, ahora mesmo, como dicía Marilar, no Pazo de Fonseca, no Salón Artesonado, pódese ver esa exposición sobre Emilia e Santiago, e falando de doña Emilia e Santiago, lóxicamente, pois a Universidade tiña que estar presente, e estuvo moi presente. Ali figuran a relación que mantiña, pois, con Antonio Casares, reitor que era da Universidade naquel tempo, con algúns profesores como Gonzalo Linares, dos que aquí xa se mencionaron. Aquí na Universidade de Santiago estudiou que foi o seu marido, Xosé Quiroga, seguramente neste mesmo edificio no que nos atopamos, cursou Dereito, e, bueno, pois son moitos os lazos que nos achegan a figura de Emilia Pardo Bazán, pero como xa se puxo de manifesto pola Secretaria Xeral de Igualdade, pois eu cada vez que teño ocasión e xurdamento, pois non me canso de poñer en valor ese gran paso, esa gran porta que axudou a abrir Emilia Pardo Bazán, que foi esa orde do 8 de marzo de 1910, e non me canso tampouco de resaltar a maravillosa coincidencia. Este 8 de marzo foi incorporado ao ano seguinte, a partir de 1911, debido a Clara Zetkin e demais,
Pero para nós, penso que temos un 8 de marzo fabuloso, como é o de 1910, no que se publica na Gaceta de Madrid esta orde sendo Emilia Pardo Bazán secretaria de Instrucción Pública e sendo ministro de Educación Romanones, que abría a porta para que as mulleres puderan entrar á universidade sin ningún tipo de autorización previa. Antes xa tivéramos mulleres na universidade, é verdade que moi poucas. Non é fácil ter os datos certos, pero dice que en todo o século XIX ao redor de 45 mulleres accederon á universidade. Antes de 1910 fálase de 77 mulleres que entraran na universidade e cursaran estudos superiores, cando había que solicitar unha autorización administrativa específica e se establecía incluso un réxime de vixiancia polo que se conducía a estudante, a muller a aula, se lle retiraba, viña o seguinte profesor, volvía a acompañala a aula. Temos algún testimonio claro de algunha ilustre muller que estudiou nas nosas aulas antes dese momento, como Manuela Barreiro Pico, estudante de farmacia, que nos conta nos dá conta desa experiencia. Pero logo deste 8 de marzo, foron entrando outras que son referentes, non vamos a facer aquí un listado longo, pero as irmáns Elisa e Jimena Fernández de la Vega, Vázquez Cuesta, estudiou Dereito tamén, pouco despois desta apertura. E foi seguida, ademais, esta orde de outra, un pouco posterior, xa non era Emilia Pardo Bazán, secretaria de Instrucción Pública, e cambiaron o ministro tamén de Educación en novembro, que non só abrira, despois de abrir a porta a que puidesen estudar na universidade, abriu a porta para que puidesen exercer determinadas funcións xa no ámbito da administración pública ligadas aos estudios de filosofía e letras que ata ese momento non estaban permitidos ás mulleres, dende dar clase e outro tipo de actividades. Si había outras mulleres que accederan sobre todo a outros estudos, como acabamos de ver, de farmacia, etc., no que si podían despois implantarse, pero non tiña esa posibilidade dentro da administración pública de facer unha carreira administrativa acorde cos seus estudos. Me parece que son referencias notables do traballo feito e dos logros acadados por Emilia Pardo Bazán, que ademais foi tamén catedrático de universidade, e insisto no de catedrático de universidade. Hai un longo expediente administrativo, porque foi un traballo custoso, costou moito que pudese entrar de catedrático na Facultade de Filosofía e Letras na Universidade de Madrid, na Universidade Central de Madrid, co voto en contra do claustro de profesores da Facultade de Filosofía e Letras, a pesar de que era unha das súas grandes ambicións. Finalmente, ademais, acolléndose a un procedimento que estaba na lei dende a aprobación da Lei Moyano, si chegou a ser nomeada, como digo, catedrático. Ela escribiulle por aquel entón ao reitor de Salamanca, e non me vai salir agora o nome, a Miguel de Unamuno, e lle dicía: «Estoy moi agradecida a quien hizo el milagro, porque milagro es, dadas las varas de tela que prenden de mi cintura». Quería por de relevo o difícil que foi este acceso a catedrático. E feito foi que incluso houve quen lle afeou un pouco a conducta por aceptar o nomeamento como catedrático de universidade. Había que saber pouco da súa traxectoria e do seu compromiso pola igualdade para recriminar o feito de que no nomeamento figurase como catedrático. E tanto foi así que ata cando se fixo pública a nota con motivo do seu pasamento, se daba conta de que falecera o catedrático de universidade dona Emilia Pardo Bazán. Pero, era outro dos valores universitarios que lle temos que recoñecer. É dicir, non só abriu a porta para que todas as mulleres puderan estudar na universidade, senón que ela mesmo tamén quixo abrir esa porta para que as mulleres puderan ser docentes
universitarias e acadar postos de responsabilidade tamén no seo da universidade. Ben, pois estos méritos que todos lle recoñecemos, pois siguen alumeándonos aínda hoxe. Pasaron 111 anos desde estas datas, o da cátedra foi un pouco posterior, e aínda pois temos tamén camiño que recorrer no ámbito universitario para esa igualdade efectiva de homes e mulleres. A igualdade formal, pois digamos que hoxe non está en cuestión, pero a igualdade real e efectiva, pois ten aínda pasos que dar. Se falamos do acceso aos estudos universitarios, todos sabemos que hoxe xa temos máis mulleres que homes na universidade estudando. Un pouco máis do 60% son mulleres na nosa universidade. Pero tamén aínda aí mantemos algunhas brechas, algunhas desigualdades, algunhas fendas que nos obrigan a seguir actuando. Se comparásemos o acceso e a porcentaxe de mulleres nos distintos estudos, veríamos que tamén aí temos aínda algúns papéis, algúns roles que temos que ir rompendo, particularmente no ámbito das ciencias, das tecnoloxías, das enxeñerías. Hoxe por hoxe temos unha porcentaxe baixísima de mulleres nas nosas aulas, non chegan ao 20%. E aí, pois, podíamos dicir, bueno, será unha cuestión de elección, de que decidan elas así porque sí, pero seguramente non é só eso. E, ademais de non ser só eso, estamos negándolles unhas oportunidades que agora mesmo son especialmente atractivas para o seu desenvolvemento profesional en estes ámbitos. Por lo tanto, pois temos que implicarnos todos en campañas como estas que se poñen en marcha de eu quero ser enxeñeira, para tamén, xa dende anos, dende o ensino medio, pois tratar de abrir tamén esas portas e convencer que as mulleres poden ser exactamente igual de capaces que os homes para estudar e desarrollar estas actividades profesionais nestes ámbitos. E tamén no colectivo do persoal universitario, no colectivo docente, no colectivo de administración e servicios, temos aínda algunhas cuestións que solventar. É verdade que a porcentaxe de homes e mulleres no seu conxunto empezan a estar nunha posición próxima á igualdade. No ámbito do personal de administración e servicios temos 47,7% de mulleres. No ámbito do PDI temos 44% de mulleres. Pero aínda aí temos tamén unhas diferencias sustanciales en función dos estratos, se pensamos especificamente no profesorado. É dicir, se falamos de catedráticas de universidade, pois son só o 28% de todos os que ocupan este tipo de responsabilidades. Por lo tanto, fáltanos aínda un camiño que recorrer. É verdade que nos outros chanzos da carreira universitaria as mulleres venen gañando terreo e ocupando cada día máis postos, e tamén é verdade, e iso nos alegra, aínda que non nos fai desfalecer nos intentos que temos que seguir poñendo en marcha, que se collemos a porcentaxe de mulleres que accederon a cátedras de universidade nos últimos 4 anos, atopámonos co 48% dos novos accesos a cátedras de universidade son mulleres. Tamén aí estamos, digamos, avanzando no camiño necesario para lograr esa igualdade real e efectiva tamén no desempeño dos distintos postos e responsabilidades no seo da universidade. Quédanos moitas cousas por facer e por iso estamos traballando arreo para ultimar o terceiro plan de igualdade de homens e mulleres na universidade, despois de 2 que xa se puxeron en marcha, pero aínda non temos rematado o traballo. E eu quero agradecerlles a vicerrectora de Igualdade, Cultura e Servicios e a coordinadora da nosa oficina de Igualdade, Eva Aguayo e Mar Lorenzo. Eva Aguayo é a coordinadora e Mar Lorenzo a vicerrectora, o traballo que veñen facendo para
desenvolver os sucesivos plans que tivemos implantados e traballar na formulación deste novo que confiamos en que en breve plazo de tempo poidamos ter tramitado, aprobado e empezar a desenvolvelo loitando por ese feminismo radical que sinalaba Emilia Pardo Bazán e que defendía tamén Marilar Alexandre e a que todos nos apuntamos. Grazas, como dicía, a todas pola vosa presencia, por estar aquí e, sobre todo, por seguir reiterando e manifestando cada día ese compromiso por esta igualdade efectiva de dereitos que me parece que require o esforzo e o compromiso de todos, homes e mulleres. Moitas gracias. Rematado o acto, levantamos a sesión. Moitas gracias a todos e a todas.